encima aquí, no medio do café. Sí, unha batalla como entre galegos e portugueses. Oh, que dices? A de Afonso Enríquez é unha de unha Teresa e alá foi o país. Estas verdades. Pois é igual, porque que a estos non os xunta ninguén. Se cando vengan sentan sempre a apostar. Anda, e xa me verás ti como van. Cala.
te entendo, así que... Anda, sácate de diante, por favor.
que ao final non desafinaron tanto, non? Ti que sempre andas queixándote deles. Vale, a verdad que esta vez estuvo ben. Estuvo moi ben. Comparado cos ensaios. Ai, sí. Solo nos queda unha cousa, Ana. Que cousa? Recoller. Recoller? Pero se sempre estou recollendo eu. Claro, muller, porque te quieres neurótica. A neurótica? Como que a neurótica? Ti estás fatal. Vou a recoller os zapatos. Vai, vai. Por fin podo tomar o meu café tranquila.